O asentamento dun antigo castro foi o lugar elixido polos condes de Amarante no século XIII para construir a fortaleza de Amarante. Como calquera sitio emblemático, conta coas súas propias lendas. Que baixo terra existían pasadizos que comunicaban o pazo co Monte Farelo, ou que era o lugar onde vivían unhas meigas protectoras do amor sincero, que castigaban aqueles homes que querían enganar as rapazas. En calquera caso, a construción actual conserva a grande estrutura de planta oval que puido ser unha torre ou reduto central a que se accede por unha porta oxival. Mais tarde añadiuse un torreón que non chegou aos nosos días. Da construción orixinal soamente quedan algúns restos, xa que, como en outras fortalezas medievais galegas, sufriu tamén os ataques das revoltas birmandiñas. Na conformación do pazo destacan as solanas das esquinas do edificio con balaustrada de granito e sustentadas en ménsulas de maior a menor. Outra das particularidades do pazo é a existencia dun hórreo asentado sobre o portalón de entrada, testemuña dunha época de labranza xa pasadas as revoltas irmandiñas. A Casa de Amarante está relacionada co mosteiro de Vilar de Donas. Moitos cabaleiros desta liñaxe deron a súa vida e apoio ao priorado de Vilar de Donas, o que lles deu o dereito de ser enterrados aquí.